Hoxe vou responder a outra desas preguntas que me facedes habitualmente, que é onde podedes consultar o número de rexistro persoal. Este NRP é un número de identificación que nos outorgan a cada funcionario e funcionaria e co que nos escriben no rexistro de persoal ao servizo da administración. E onde podemos atopar este número? Pois nunha folla de servizos, nunha concesión de trienios ou sesenios, nunha toma de posesión ou tamén no BOE no que nos nomean funcionariado de carreira. E o que vou facer a continuación é explicarvos onde podedes atopar estes documentos para consultar o voso número de rexistro persoal. Para acceder á folla de servizos tedes que acceder a datos persoais pulsando aquí neste icona verde e, como sempre, identificándovos co método que vos queirades. Agora, no menú da esquerda, abrides a lapela de expediente electrónico e accededes onde di Servizos. Aquí vedes que podedes solicitar o certificado de prestación de servizos e se xa tedes un certificado pedido con anterioridade, como é o meu caso, podedes ir a documentos asinados e aquí vedes que xa teño unha certificación que se pulso aquí onde di Descarga me envía directamente ao buzón de informes. Agora accedemos ao buzón de informes e abrimos a nosa certificación de servizos onde vedes que efectivamente aparece o número de rexistro persoal. Ás nosas concesións de trienios e sesenios tamén podemos acceder a través do expediente electrónico de datos persoais. Pulsamos aquí onde di documentos asinados e simplemente temos que buscar unha concesión de trienios ou sesenios como esta. Pulsamos aquí de novo, vemos que unha vez máis nos la manda ao buzón de informes, accedemos a este buzón e se descargamos o noso recoñecemento de trienio, aquí vemos que tamén aparece o número de rexistro persoal. Tede en conta que ten que ser un recoñecemento posterior a que fustes nomeados funcionariado de carreira. E sen movernos desta sección de documentos asinados, podemos buscar tamén unha toma de posesión desde que fomos nomeados funcionario de carreira, que se a levamos ao buzón de informes e abrimos, vemos que tamén aparece unha vez máis o noso número de rexistro persoal. En FProfe tamén podemos atopar o noso NRP, identificámonos, como a sempre, co método que vos queirades e unha vez dentro accedemos no menú da esquerda onde di datos persoais, volvemos a pulsar en datos persoais e agora baixamos ata que atopemos aquí de novo o noso número de rexistro persoal. Atopar o voso NRP no BOE pode ser un pouco máis complexo dos métodos anteriores, sobre todo porque se non o gardastes ides ter que buscar lóxicamente en todos os BOEs. O que vou facer aquí é ensinarvos un método para atopalo dun xeito moi sinxelo se aprobastes a partir do ano 2007 incluído. Accededes á páxina web da CIGA Ensino e pulsades arriba no menú onde di Ensino Público e a continuación en oposicións e no corpo que corresponda. Agora baixades ata que atopedes o ano no que aprobastes. Eu, por exemplo, fíxeno no ano 2017, así que pulso aquí e vedes que xa, en primeiro lugar, aparece funcionarias de carreira, así que vou pulsar nesta ligazón que aparece aquí á dereita e ao abrir este documento vedes que é o BOE no que a mí me nomearon funcionario de carreira, polo que se busco aquí o meu nome, vedes que á esquerda aparece o número de rexistro persoal tamén. E estes que acabades de ver son uns dos posibles lugares onde atopar o voso número de rexistro persoal. Se vos coñecedes algún outro lugar, non dubidedes en deixarmo nos comentarios. Un saúdo e vémonos no seguinte vídeo.